Nova redada contra o narcotráfico na comarca do Salnés. A operación é continuación das investigacións das narcolanchas que se desenvolveu hai semanas na Illa de Arousa e en Vilanova. A esta hora, o operativo segue activo e non se descartan novos rexistros e detencións. Neste momento, xa hai unha persoa detida. Saúdos, moi boas tardes. De seguido damoslles máis datos desta operación antidroga en Galicia nun día en que lles volvemos falar dos prezos da luz, porque os plans do goberno para abaratar o recibo non están dando resultados esperados. Malia chamada excepción ibérica, o tope de gas, a luz segue subindo. Sí, en o goberno piden paciencia para ver os efectos dunha medida que se estreou no medio dunha importante onda de calor que está elevando a demanda. Pero en Unidas Podemos creen que hai que seguir tomando medidas como unha suba inmediata dos impostos ás grandes eléctricas e non agardar a negociación dos presupostos, como din os socialistas. Es que cada día de forma paulatina se vaya bajando la factura, pero es importante compararla con lo que está ocurriendo en otras partes de Europa, porque efectivamente si no hubiera entrado este mecanismo en vigor en el día de hoy, estaríamos hablando que el precio de la luz estaría 72 euros más caro. No nos entretengamos en los debates jurídicos, actuemos. Y desde luego nuestra posición, llevo muchos días, muchos meses diciendo que hay que actuar. No lo digo yo, insisto, lo dice la OCDE, el documento de la Comisión Europea del 8 de marzo, lo está haciendo Draghi. E os usuarios estamos moi pendentes de saber se seguiremos tendo desconto de 20 céntimos nos carburantes. Esta mañá a vicepresidenta terceira, Teresa Rivera, deu unha pista do que vai facer o Executivo. Di que o recomendable manter o desconto xeneralizado, é dicir, para todos os consumidores tal e como está agora mesmo. E hai expectación tamén ante a reunión de urxencia que mantén o Banco Central Europeo para analizar as actuais condicións do mercado, marcado pola escalada das primas de risco de países do sur de Europa como España e Italia. Os investidores agardan decisións cun ollo posto tamén na Reserva Federal dos Estados Unidos, que se prevé anuncie esta tarde unha nova suba de tipos para tratar de atallar a actual escalada dos prezos. Alexandre. Sí, non se xuntaba así as presas dende o comezo da pandemia en marzo de 2020, pero agora esas primas de risco disparadas forzan de actuar. O BCE pode anunciar a compra extraordinaria de débeda pública de España, de Italia, de Portugal e de Grecia. Conta con 200.000 millóns de euros para frear a esas primas de risco que se están a disparar precisamente polo seu anuncio de hai unha semana de que comezará a subir os tipos de xuro no mes de xullo. E estamos a moi poucas horas de que comece o festival O Son do Camiño. O escenario xa está prácticamente rematado despois de caer a parte del o pasado venres. Hai tantas ganas que a zona de acampada xa presenta este aspecto. Ringleiras para coller o sitio e acomodarse para desfrutar de tres días das mellores actuacións. Moitas ganas, ademais é o noso primer festival, así que máis ganas todavía. Quedamos hoxe, xa empezamos a festa hoxe. Ir aos conciertos e pasar un pouco, un bo tempo cos amigos. Desde 2020, non? Con entrada agardada e íbamos pendentes dos horarios, dos grupos. Deportes, Rubén de la Barrera non segue no Albacete, Terio. Unha sorpresa, decisión persoal, renuncio ano que lle quedaba de contrato e iso que ascendeu o equipo técnico coruñés deixou Albacete no fútbol profesional. O Albacete e Rubén de la Barrera separan os seus camiños. Rubén de la Barrera renuncia ese ano que tiña de contrato. 10 meses no Carlos Belmonte e un ascenso inesquecible na final de Riazor. Segundo ascenso para Rubén de la Barrera tras o conseguido hai anos coa Cultural Leonesa. E fai hoxe 9 anos do último título de Liga do Liceo. Foi en 2013 en Lleida. Este venres chega a oportunidade de sentenciar o título en Reus. A poucos días de empezar o verán, arranca de maneira oficial a temporada de praia nas dúas cidades máis grandes de Galicia, coa entrada en funcionamento do Servizo de Socorristas. Xa esta tarde estarán nas súas cadeiras vixiando que todo vaya ben. En Vigo serán 11 os areais que conten con este servizo. Na Coruña, a novidade é a recentemente inaugurada zona de baño do Parrote, que tamén contará con vixilantes. Isto é un sitio privilexiado. Isto era unha playa. Moi ben, moi ben. Parece moi ben. Toda a seguridade que se poida ter nas praias é bo. Está moi ben, que xa van sendo hora de que van empezando, porque xa ven o bo tempo, non? Hoxe volve ser un día de calor na metade leste de Galicia, pero con moitas nubes entrando dende o Atlántico, polo que as temperaturas quedan por debaixo do previsto nesta costa, aínda así con bafo porque o vento sopra moi frouxo. A tarde preséntase tamén inestable, con risco de que se produzan treboadas.